Que tal? Moi boa tarde a todas e a todos. Benvidas e benvidos á Facultade de Veterinaria, a este auditorio. Benvidos tamén, por suposto, polo tanto, ao campus de Lugo e a nosa universidade. É un placer volver a compartir por terceiro ano este acto no que queremos distinguir os mellores expedientes da formación profesional de Galicia que fixestedes as probas para, no seu caso, acceder á universidade. Me parece que é tamén un recoñecemento desa magnífica formación que é a formación profesional e que cada vez ten unha conexión máis directa coa universidade, que ademais é bidireccional. Hai un número moi importante de estudantes de formación profesional que veñen á universidade e tamén hai un número importante de estudantes universitarios que, despois de facer os seus estudos, buscan un complemento formativo tamén na formación profesional. Eu penso que é unha magnífica mostra da boa calidade da nosa oferta formativa. É un placer que nos acompañen para este acto e os temos aquí connosco María Eugenia Pérez Fernández, directora xeral de Formación Profesional. Está Olga López Rocamonde, en representación do Concello de Lugo, concelleira de Benestar Social e Maiores do Concello de Lugo. Está connosco tamén Miguel Fernández Méndez, deputado da área de Formación, Ensino e Economía do Coñecemento da Deputación de Lugo, en representación da Deputación. Están, por suposto, Fran José Fraga López, vicerrector da Organización Académica do Campus de Lugo. Tamén Ernesto González Seoane, vicerreitor de profesorado da nosa universidade, e Dulce García Mella, secretaria xeral tamén da Universidade de Santiago de Compostela. Acompáñanos tamén Javier Arias, delegado territorial da Xunta aquí na provincia en Lugo, e decanas, decanos, profesores da nosa universidade aquí neste campus de Lugo. Un saludo especial para o noso decano anfitrión no día de hoxe, o decano desta Facultade de Veterinaria, por poñernos ao dispor de todos nosos estas instalacións. A eles e a todos vos, como decía, pois benvidas e benvidos. Ben, pois, de acordo co programa que temos establecido, vai tomar a palabra, en primeiro lugar, dona Carolina Díaz Caloca, estudiante do Centro de Formación Profesional Politécnico de Lugo, en representación do alumnado. Bueno, non mencionei, porque está tamén aí medio entre bambalinas, porque ten moito que ver con todo o que vamos a facer hoxe, que está tamén María Teresa Flores Ares, que é a delegada do reitor para o ensino medio, responsable e delegada da Universidade de Santiago na Comisión Interuniversitaria de Galicia, e que pois é ela quen co seu equipo pois organizou este acto. Ten a palabra Carolina Díaz. Señor rector, autoridades representantes de los distintos organismos e instituciones, profesores, compañeros y familiares, buenas tardes a todos. En primer lugar, quiero agradeceros por vuestra presencia a todos los que hoy estáis aquí. El hecho de que año tras año seamos tantos los alumnos que reflejamos el esfuerzo del trabajo día a día que conlleva un ciclo superior de FP, mediante la obtención de estas medias asombrosas, me enorgullece profundamente y dice mucho de la dedicación que existe en nuestras enseñanzas. Quiero daros la enhorabuena a todos porque haber llegado hasta aquí, independientemente de la nota o la media alcanzada, implica una superación, haber alcanzado un objetivo para poder seguir avanzando y creciendo en vuestro futuro académico y profesional. Esta semana, para muchos de nosotros, es una semana llena de emociones y sentimientos. Hoy estáis aquí siendo testigo de que vuestra dedicación y tiempo durante los últimos 2 años tiene el reconocimiento que merece tener. Mañana muchos sabremos si todo este esfuerzo dedicado nos alcanza para cumplir con la nota de corte de la siguiente etapa de nuestra vida. Os deseo mucha suerte a todos, ya que todo esfuerzo tiene su recompensa. Es importante que seamos conscientes de que cualquier opción académica siempre va a ser una buena opción si es lo que queremos hacer y lo que nuestras posibilidades nos permiten, obviamente. Y digo, es importante porque en muchas ocasiones somos condicionados a estudiar lo que a ojos de los demás es lo mejor para nosotros o simplemente vivimos en la ignorancia
de lo que podemos hacer y lo que no. Por esta razón, creo que son muy importantes las charlas y visitas a los centros para promocionar la formación del alumnado, no solo en los centros universitarios. Cuando yo terminé la educación secundaria obligatoria, en pleno auge de la COVID-19, tenía muy claro que mi formación continuaría a través del bachillerato y, si mis capacidades me lo permitían, haría selectividad y entraría en la carrera que en aquel momento quería estudiar. Los 2 años que duró mi formación en el bachillerato fueron difíciles, tanto a nivel personal como académico, y cada vez escuchaba más en el interior de mi cabeza la idea de hacer un ciclo en lugar de una carrera. Me informé y vi la amplia oferta de ciclos superiores que tiene la comunidad gallega, vecina de mi comunidad, Asturias, y contra todo pronóstico decidí no hacer la selectividad y acceder directamente a un ciclo de la rama sanitaria, la que siempre me había interesado. Tenía claro que acabaría el ciclo y me pondría a trabajar de lo que había estudiado y en un futuro prepararía una oposición. Sin embargo, una vez más he cambiado mi rumbo y aquí estoy, esperando a saber si me alcanza la nota para acceder al grado universitario que quiero estudiar el próximo curso. Durante los 2 años de FP he conocido a gente maravillosa, profesores que realmente se desviven por sus alumnos, que trabajan duro día a día para que dentro de los limitados que son los presupuestos podamos hacer prácticas y disponer del material adecuado para hacerlas, que se implican y sacan de su propio tiempo para preparar proyectos y actividades que nos permitan aprender los contenidos de forma más amena y dinámica. Esos profesores son los mismos que en muchas ocasiones, cuando parece que lo tienes todo claro, te animan a que sigas formándote, te abren nuevas puertas y opciones para que sigas creciendo en tu futuro profesional. Ellos son los responsables de que personas como yo cambiemos de idea y queramos seguir estudiando y aprendiendo. Desde aquí, dar las gracias a todos los familiares y amigos que nos apoyáis día a día y que nos veis crecer, a todos esos profes que os tomáis la enseñanza como un rol de vida y nos impulsáis a seguir creciendo. Gracias por no entender vuestra profesión solo como un trabajo. Para finalizar, queda un camino largo por recorrer. Si os caéis, os levantáis, pero no dejéis de luchar por lo que queréis y por lo que os hace felices. Enhorabuena a todos y muchas gracias. Moitísimas grazas, Carolina, por esas verbas que eu penso que son moi acaídas para o acto que hoxe estamos a celebrar aquí. Parabéns. Intervén agora en representación dos centros de formación profesional don Juan Miguel Carballa González, do Centro de Formación Profesional Montecelo de Pontevedra. Señor Rector, señora Directora Xeral, autoridades, profesorado, familias, resumindo, comunidade educativa, en primeiro lugar, amosar a miña gratitude por ser convidado a este acto en representación dos centros educativos de Galicia. Hoxe é un día especial no que nos reunimos para recoñecer e celebrar o esforzo, a dedicación e o éxito dos nosos mellores estudiantes de formación profesional. É unha honra estar aquí para render homenaxe a aqueles que amosaron un compromiso excepcional coa súa educación e formación. A formación profesional é unha peza cada vez máis fundamental no noso sistema educativo e laboral. Non só proporciona coñecementos teóricos, senón que tamén ofrece habilidades prácticas imprescindibles para o mundo laboral. Nun mundo en rápido cambio, onde as tecnoloxías xorden constantemente e as demandas do mercado laboral evolucionan, a formación profesional combina a teoría e a práctica, preparando persoas e traballadores para afrontar os retos de presente e do futuro. Os nosos alumnos demostraron que con perseverancia e pasión poden acadar grandes logros. Levan innumerables horas estudiando, practicando, aprendendo dos seus erros e mellorando constantemente. Conseguir a excelencia non é doado, e os que hoxe estamos aquí sabemos cantos sacrificios persoais e canto esforzo é necesario para chegar onde estades agora. Hoxe reconocemos os que non só cumpriron os requisitos académicos, senón que superaron con creces, demostraron excelencia nos seus estudos, destacaron nas súas prácticas, converténdose nun exemplo a seguir para os seus compañeiros. Os seus logros non só se refliten a súa capacidade académica, senón tamén a súa ética de traballo, resistencia e determinación. Quero aproveitar este momento para agradecer ao profesorado e ao persoal do sistema educativo a súa dedicación e apoio foron determinantes para o éxito do noso alumnado. O profesorado, como piar da educación e da súa capacidade de inspiración e orientación, marcaron unha diferencia significativa na vida destes mozos. Grazas pola súa paciencia, por creer en eles, aínda cando eles mesmos dubidaron, e por estar sempre disponibles para axudar. Tamén quero agradecer ás familias, cuxo apoio e motivación constante foron un piar no camiño do noso alumnado.
Sabemos que detrás de cada estudiante exitoso hai unha rede de apoio que celebra os seus triunfos e os alenta nos momentos difíciles. Sen o seu apoio, moitos destes logros non serían posibles. Pais, nais, irmáns, avós e outros familiares vos tamén formades parte deste éxito. Aos alumnos e alumnas premiadas, quero dicirlles que este recoñecemento é só o comenzo. O mundo está cheo de oportunidades e retos e estou seguro de que coa mesma dedicación e paixón que aquí demostráchedes poderedes superar calquera obstáculo e acadar todos os vosos obxectivos. Como dixo unha vez Nelson Mandela, a educación é unha arma máis poderosa que se pode usar para cambiar o mundo. Esta cita reflite perfectamente o poder transformador da educación e a importancia de seguir aprendendo e crecendo. Pensar na educación non só como acumulación de coñecemento, senón como unha ferramenta para facer un lugar mellor, máis xusto e máis equitativo. Non esquezades que a educación é unha viaxe continua. Cada día é unha nova oportunidade para aprender algo novo, mellorar, medrar. Seguid aprendendo, seguid medrando e nunca deixedes de aspirar a ser a mellor versión de vos mesmos. A vida está chea de leccións e experiencias que vos permitirán convertirvos en líderes dos vosos campos. Lembrade tamén a importancia da perseveranza. Haberá momentos de dúbida, momentos de dificultade, pero son estes momentos os que realmente poñen a proba o carácter. Como dixo Winston Churchill, o éxito vai de fracaso en fracaso sen perder o entusiasmo. Aprendede de cada desafío e empregade cada experiencia como un trampolín cara ao éxito. E en nome de toda a comunidade educativa, felicitar a cada un de vos polos vosos logros. Estamos orgullosos de ter estudiantes brillantes e comprometidos. Desexamos vos todo o éxito no voso futuro e confiamos en que seguiredes marcando a diferencia no mundo. Non esquezades nunca o impacto que podedes ter. Cada un de vos ten o poder de influir positivamente na vida dos demais, de contribuir á súa comunidade e de facer do mundo un lugar mellor. Mantede sempre a curiosidade, a paixón e o desexo de marcar a diferencia. Moitas gracias e parabéns de novo. Avancemos coa convicción de que o futuro está en boas mans. Moitísimas grazas. Eu penso que todos compartimos ese poder transformador que ten a educación para unha sociedade e por iso, entre outras cousas, todos estamos aquí para celebrar o éxito dun sistema educativo que nos está dando magníficos froitos. Ben, ten agora a palabra María Teresa Floresares, que vai a ir chamando as persoas, os estudantes distinguidos con estas diplomas que lles vamos ir entregando aquí dende este estrado. Pedímosles que a medida que se vayan chamando que se acheguen aquí para recibir o diploma correspondente. Gracias. Comenzamos, pois. Centro Ángel Casal Monte Alto. Reciben o diploma Ana Ballesteros Aldariz, Alba Caridad Rebollido, Paula Castiñeiras, Río Seila Díaz Ribeira, Óscar Estevez Bueno, Laura Gil Miguens, Inés Mariño Noya. Do Anxe Casal Monte Alto tamén temos Noelia Martínez Arnada e Alejandra Ballo Pazos. Do Paseo das Pontes, Víctor Figueroa Páez, do Castelao, Ariadna Pérez Delgado, do Centro Chíos Formación, Eduardo Pereiro da Torre, do CPR Cruz Roja Española, Aida do Pazo Fernández e Emma Rey Fernández.
Continuamos co CPR Cruz Roja Española. Alba Varela Cao, Adrián Varela Varela, Adrián José Vázquez Iglesias, Laura Vega Martínez. Do CPR Plurilingüe La Grande Obra de Atocha, Yaiza Yáñez Ribeiro. Do CPR Plurilingüe Liceo La Paz, Lucía Bravo Fernández e María Díaz Rodríguez. Continuamos co CPR Plurilingüe Liceo La Paz. Saen a recoller agora o diploma Valeria Daniela López Izaguirre, no seu nome Aurimar del Carmen, Iria López Mayo, Efrén Miranda Domínguez, Diego Rey Rivas, Tatiana Rieiro González, Lucía Varela Alborés e do IES Agrado Orzán, Antón Fernández Ceredezo. Podedes ir saindo a medida que vos nomeo, así agilizamos un pouco. Do IES Agrado Orzán, Iván Iglesias Vázquez. Do IES Fernando Huiz, Ian Pan Cotera. Do IES Plurilingüe Dormideiras, Natalia Fierro Saiz. Do IES Francisco Aguiar, Nuria Aguiar Rodríguez. Do Centro de Formación Específica de Servude, Andrea Torres Vilariño. Do Fonteboa, Diego Cabaleiro Novoa e Jana Maestú Fernández. Do CI de Formación Profesional Leixa, Marax Casal Calvo. Recolle o diploma Laura Rogado Sánchez en nome de Sergio García. Raquel Menéndez Sanjurjo, Carla Romero Deive, Ainara Santalla Ramos. Do Rodolfo Ucha Piñeiro, recollen diploma Alexandra Pérez Rodríguez e Alejandro Tojeiro Fernández. Do IES Concepción Arenal, Laura Rogado Sánchez. Do IES Campo de San Alberto, Cristina Olveira Fernández, Seila Santos Rey, Carla Vidal San Pedro. Do CI de Formación Profesional Compostela, Janet Enríquez Ramil. E do CI de Formación Profesional Politécnico de Santiago, Salvador Enrique Rodríguez Pirraglia. E do Centro CPR FESAN, Zaira Botana Codesido. Do CPR FESAN,
Marta Bouzas Ferra, no seu nome Gabriela Varela Lodeiro, Manuel Camaño Vila, no seu nome Miguel Camaño Vila, Nerea Carballeda Carbia, Carmen Castro Vecino, Lucía Cuervo Matamoro, Jessica Fernández Álvarez e Antía Ferreiro Casal. Continuamos co CPR FESAN. Recollen agora diploma Marta López Rodríguez, Miña Muiño Rei, Asier Rodríguez Autrán, Irene Romero Durán, Guadalupe Soane Abelleiro, Pablo Vázquez Piñeiro, do CPR O Raio Verde, Paula Cid Rajó. Continuamos co CPR O Raio Verde. Recolle diploma Valentina Patricia Sandoval Quispe, CPR Santa Polonia Crea Natura, Sara Belenda Gómez, Andrea Bermejo do Campo, Noa Calvo Durán, Julia Fernández Ramos, Fátima Otero Otero e Sara Ríos Verde, Villaverde. Do IES Lamas de Abade recollen diploma Adnaloi del Valle Aguilera, Lara Cristobo, Rubén Montero, Ainara Rodríguez, Raquel Rodríguez, Sara Villar Tarrío e do IES Plurilingüe Rosalía de Castro, Alejandro González Fabra. Continuamos co IES Rosalía de Castro. Recollen agora diploma Jaire Tizón Rodríguez, Gabriel Varela Lodeiro. Do Centro Politécnico de Lugo, Carolina Díaz Caloca, Aitor Fernández Galloso, Zoe Portorrey, Higinio Rodríguez Cedrón e Alba Suárez Gómez. Continuamos co Politécnico de Lugo. Recolle agora diploma Andrea Veiga Regueiro. Do CPR Paso a Paso Formación, Alba Pía Aneiros. Do IES Ángel Fole, Scarlett Juliet Castillo. Do IES Lucos Augusti, Laura Valentina Montenegro. Do IES Francisco da Viña Rei, Elena Eiras Rendo,
Rita Torres Blanco. Do IES de Allariz, Borja Condeva Barro. Do Centro A Carballeira, Marcos Valcarce, recollen diploma Lucía Cortizo Pérez, no seu nome Laura González Zapata, Micael Fernández Ramos, Andrea Fenanteira, Laura González Zapata, Carla Grande Novoa, Aroa Martínez Dacal e Uxía Rapado González. Do Centro A Carballeira, Marcos Valcarce, continuamos con Anxo Rodríguez Rodríguez, Bárbara Vázquez Abal. Do Centro A Farixa, Carlota López Gómez. Do Centro Portobello, Clara Taboada dos Santos, Isabel Toirán Ochoa. Do Centro San Marcos, Uxía Álvarez Ferro e Laura Blanco Dacal. Do Centro San Marcos, Dalia Díaz Martínez, Aina María Fernández Campos. Do Centro Santo Cristo, Andrea Gulías Baranda. Do Centro A Cancela, Sheila Dorado Lago e Iria Fernández Faro. Do Centro IES María Soliño, Rubén Durán Comesaña e do IES Laxeiro, Débora Blanco Berezo. Do IES Laxeiro, Hugo López Bonilla. Do Centro Plurilingüe San Narciso, Ana González Poza. Do IES Chando Monte, Hugo Ucha Nieto. Do CPR Cemar, Victoria Bastos Alonso, Raquel Cernadas Domínguez, Érica Delino Esmorode e Carla Moledo García. Do CPR Plurilingüelar, Rocío Eiro Montenegro, Sofía Fernández, Eva Rodríguez, Brais Suárez. Do Centro Montecelo, Zoe Campos, Cintia Montes e Lidia Silva Chaves.
Do IES Frei Sarmiento, Lucía Pérez Pereira. Do IES Luis Ioane, Silvia Fontenla Barrio. Do IES de Chapela, Lucía Abreu Prieto, Nerea Bueno Fernández. Do Centro Manuel Antonio, Lucía Rivas García. Do CPR Aloia, Marta Domínguez Charlín e Uxía Lorenzo Lorenzo. No seu nome, Ana Belén Lorenzo Branco. Continuamos co CPR Aloia, María Isabel do Olmo Otero, María Valeira Pérez García, no seu nome María Herminia García Feijó, Carlos Eduardo Rodríguez, do CPR Plurilingüe San José de la Guía, Laura Barciela Ruade, do CPR Povisa Formación Profesional, Iria López Otero e Ruth Pérez Vázquez, do CPR Sanités, Laura Ferradás Míguez, no seu nome Victoria Fernández Menéndez. E xa para rematar, do CPR Sanitex, Adriana Quevedo Fernández, no seu nome María Pajuelo Carmona, e do IES Aguía, Andrea Martínez Lorenzo. Ben, pois feita esta entrega destes diplomas a todas e todos os que vos distinguistes por estas especiales calificacións, especialmente a todas, porque hai un clarísimo predominio femenino nas distincións que levamos feitas. Tócalle agora intervir en nome da Deputación Provincial de Lugo a don Miguel Fernández Méndez. Señor Rector, señora Director Xeral, resto de autoridades, profesores, profesoras, alumnos, familiares, moi boa tarde a todos e a todas. Para min é unha honra estar hoxe aquí nun acto tan significativo como este, no que recoñecemos o esforzo, a dedicación e a excelencia dos mellores estudiantes do ciclo superior de formación profesional. En primeiro lugar, quero, como non, felicitar a todos e todas os que hoxe recibides este recoñecemento. Este non é un recoñecemento calquera, senón que é un recoñecemento ao compromiso e ao traballo duro, pero eu creo que tamén á calidade do noso sistema educativo. A formación profesional xoga un papel fundamental, como todos sabemos, no noso sistema educativo e na sociedade en xeral. É unha vía que ofrece múltiples oportunidades de desenvolvemento personal e profesional que permite aos estudiantes adquirir competencias para incorporarse ao mercado laboral de xeito con garantías. A través dela formamos profesionales altamente cualificados e capaces de afrontar os retos dun mundo laboral en constante cambio e en continua variación. Hoxe en día, a importancia do ensino superior público é máis relevante, se cabe, que nunca.
A educación pública é un dereito fundamental, pero é tamén unha base indispensable para construir unha sociedade máis xusta e máis equitativa. Sen ela, moitos dos rapaces e rapaces probablemente non terían nin o apoio, nin o acceso ás ferramentas necesarias para desenvolver a súa potencialidade en todo o seu nivel. O ensino público garante, por tanto, a igualdade de oportunidades independentemente da situación económica ou social de cada un de nós. En este sentido, quero tamén destacar o compromiso dos docentes e de todo o personal educativo que día a día traballan con dedicación e con ilusión para ofrecer esa educación de calidade. Gracias a eles, o noso sistema educativo é capaz de adaptarse ás novas demandas e preparar aos estudiantes para os desafíos de futuro. Na Diputación de Lugo estamos convencidos, sabemos, que investir en educación pública é investir no futuro da sociedade, que cada recurso destinado ao ensino, que cada esforzo para mellorar a calidade educativa repercute directamente no desenvolvemento económico e social do país. Por iso é fundamental que sigamos apostando, e así o facemos, por un ensino público forte, inclusivo e de calidade. E quero rematar xa reiterando a miña sincera noraboa a todos e todas. Sodes un exemplo a seguir e, desde logo, un motivo de orgullo para nós. Gracias polo vosso esforzo, pola vosa dedicación. Estou convencido de que tedes por diante un brillante futuro e de que vades a contribuir de forma significativa ao progreso e ao benestar da nosa sociedade, que é, en definitiva, ao que todos aspiramos. Así que moitas gracias e moitísimos éxitos. Moitas grazas, Miguel. Agora, en representación do Concello de Lugo, ten a palabra a dona Olga López Rocamonde. Boas tardes, familias, alumnos, autoridades, excelentísimo reitor. Parabéns a todos, a todas, fundamentalmente a todas, por este recoñecemento que se fai o voso esforzo e o voso logro. Recoñecer a excelencia por unha sociedade, sempre recoñecer o valor de futuro que vos, os xóvenes, e non tan xóvenes que hoxe recollestes este galardón, é fundamental para unha sociedade. Vos sodes o futuro, inequívocamente vades a ter moito que decir na sociedade que nos agarda, na sociedade do futuro. E se é un recoñecemento, eu vos diría que sobre todo é o voso recoñecemento. Quizás non pregan moitos consellos, pero simplemente vos vou a decir que o mellor recoñecemento é o dun mesmo, vale? A sociedade é importante que recoñeza, pero a veces non recoñece as valías dunha forma equívoca. Por iso, o máis importante é que vos sabeis que sodes os millores, que o fixestes do millor xeito. Recoñecer tamén aqueles que quedaron no camiño, non ter un recoñecemento o mellor expediente non significa non haberse esforzado. Hai moitos factores que influen. A veces ter unha rede de apoio e incluso en moitos eidos un apoio económico, por que non decilo? De feito, o ensino público, a formación profesional é un gran garante da igualdade. Froito da educación pública, como eu son, como sodes a maioría dos que estades aquí, garantiza que as capacidades se poidan levar a cabo. Creo que é o máis importante que tedes que ter en conta. Recordar tamén, e así vos lo digo, que a democracia, co respeto polos valores, o respeto ás diferencias entre homes e mulleres, o respeto ás diferencias entre as diversidades, entre as distintas culturas é fundamental. Aproveito este momento para decilo, porque se a excelencia académica nos dá algo, tamén é liberdade. Liberdade para ser vos, para poder decidir. Eso quizás é o valor maior que ten unha persoa, decidir en liberdade, ser os mellores, permítevos decidir en liberdade, aproveitade esa liberdade para defender a quen a veces non se pode defender. E
nun mundo tan convulso, cheo de guerras, cheo de tristuras que estamos a ver. Tamén aproveito para decir que un dos maiores xenocidas da nosa época foi elexido democráticamente. Vos, ca vosa excelencia, ca vosa intelixencia, facede unha sociedade mellor, nunca aproveitedes para ningunear aos máis débiles. Creo que iso é fundamental, porque non só o saber, sino o saber estar tamén o é. Moitísimas felicitacións, o meu mellor recoñecemento a todos vos, as vosas familias, celebrádeo, moita sorte. Moitas grazas, Olga. E eu turno agora de María Eugenia Pérez Fernández, directora xeral de Formación Profesional da Xunta de Galicia. Señor Rector da Universidade de Santiago de Compostela, delegado da Xunta de Galicia en Lugo, autoridades, equipos directivos, profesores, profesoras, alumnos, alumnas, familias. Ese é un día de gran alegría, de delicia para todos os que estades aquí, para os alumnos e alumnas que lograchedes este gran triunfo de poder seguramente continuar a vosa actividade profesional ou neste caso a vosa actividade formativa seguindo un camiño seguramente en moitos casos, como decía Carolina, trazado ou con cambios sobre a marcha, pero que tedes todos claro que queredes seguir. Eu quero, en primeiro lugar, agradecer á Universidade de Santiago de Compostela a realización deste acto, desta posta en valor de todos os titulados xa de formación profesional, titulados técnicos superiores de formación profesional, con ese maravilloso expediente académico cos que estades aquí, que se presentaron a BAU para poder seguir estudios universitarios. Neste momento, é certo que a formación profesional, eu como directora xeral de formación profesional estou moi orgullosa delo, é un itinerario formativo e profesional realmente relevante. Unha persona na nosa comunidade autónoma, tamén noutras, pero na nosa, que é a que nos toca agora, pode estudiar, pode formarse en diferentes vías de formación. Pero a formación profesional constituye en sí mismo unha vía xa prioritaria para moitas persoas aquí en Galicia, na que se pode empezar por unha formación profesional básica, unha grada e medio, e chegar a ensinanza superior, a un ciclo superior de formación profesional, pero tamén isto permite, evidentemente, poder seguir tamén formándose nunha carreira universitaria, permite interrumpir, digamos, e cambiar a outra vía de formación neste camiño e tamén permite, como decía o rector, que tamén as que fan por outra vía podan tamén volver a facer unha formación profesional e deste xeito complementar cada un itinerario profesional e formativo acorde ás súas necesidades e aos seus intereses. Creo que é fundamental hoxe en día, non sei que o decía antes, pero é certo, solamente en formación profesional en Galicia temos 214 titulacións diferentes para o próximo curso. É, polo tanto, importantísimo ter información e ter coñecemento de que un pode facer, do que un pode facer. Pois imaginadevos solamente en FP as titulacións que hai, se eso se suman as universitarias, que son moitísimas tamén, os másters de FP, másters universitarios. As vías de formación son infinitas. De cara ao próximo curso, ademais, podremos gozar dunha formación tanto profesional que sea gratuita como universitaria, gratuita tamén, polo tanto, eso tamén é un valor engadido moi importante e temos que recoñecer que esta posibilidade tan ampla de formación que temos en Galicia é unha formación que está a facer que a poboación galega sea unha poboación moi cualificada, con unha cualificación importantísimo e, por tanto, eso evidentemente é unha garantía para as persoas, é unha garantía para Galicia e unha garantía, por tanto, para a boa marcha da nosa comunidade no seu conxunto. Creo que este é un día de celebración. Aquí estades todos os que
fixechedes un traballo, un esforzo e seguramente unha constancia importante para chegar aquí. Estou segura tamén que todas as familias que están aquí están orgullosísimas dos vosos logros, seguramente que tiveron gran parte nese camiño que fixechedes hasta chegar ao día de hoxe. Quero tamén aproveitar para agradecer de corazón o importantísimo traballo que están a facer todos os centros de formación profesional, os equipos directivos, os profesores, todo o persoal dos centros educativos que están demostrando ao longo destes anos unha grandísima implicación, unha forma de traballar de superación continua ano tras ano que pois leva a que todos podamos conseguir moitísimos logros. Agradecer a todos os que estades aquí o voso esforzo e traballo e xa non me queda máis que daros a noraboa a todos por este logro conseguido, dar a noraboa á Universidade de Santiago de Compostela por a celebración deste acto, esta posta en valor, como decía xa ao principio, dar a noraboa ás familias e desearvos a todos e a todas, como decía o rector tamén, moito máis todas que todos, neste caso, desexarvos pois moita sorte no voso futuro e grandes logros. Moitísimas grazas. Ben, aínda que este micro que me puxeron aquí nas orellas me permitiría falar desde ali, pois estou máis cómodo falando de pé. Ademais, trato de cumprir 3 regras que aprendín para falar en público, que algúns xa coñecen porque xa as contei bastantes veces, que dicen eso de ponte de pé para que te vexan, fala alto para que te escoiten e séntate rápido para que te aplaudan. Vamos a ver se somos quen de poñelas en práctica. As 2 primeiras xa as conseguimos, a última está nas nosas mans. Ben, eu engado os saúdos iniciais que trasladaba a todas as persoas que nos acompañan e quero mencionar aquí tamén que está connosco Celso Rodríguez Fernández, que foi responsable hasta fai nada de todo este programa A Ponte co ensino medio que viñemos desenvolvendo dende a universidade e do que forman parte pois este acto que hoxe celebramos por terceira vez como é o recoñecemento aos mellores expedientes de formación profesional de Galicia, que complementa outro que teremos dentro de nada, que é o que facemos os mellores expedientes de selectividade, que agora foi tamén un acto que xurdiu na Universidade de Santiago de Compostela e que dende o ano pasado convertimos nun acto do sistema universitario galego e que este ano se celebrará na Coruña para recoñecer as mellores calificacións, os resultados excelentes nas probas de acceso á universidade. Ben, dicíalles é un placer poder estar aquí un ano máis para celebrar este recoñecemento que, bueno, é un recoñecemento simbólico, pero sí que nos parece que é moi importante. É moi importante, pois, poñer en valor ese aproveitamento excelente da oportunidade que se vos deu, en este caso que escollestes, para estudar formación profesional e acadar unhos resultados magníficos. Xa se dixo aquí por todos e eu ratifico, temos un magnífico sistema universitario público en Galicia en todos os niveis educativos. E iso, pois, é froito, entre outras cousas, do esforzo que facemos todos os cidadáns aportando unha parte moi importante dos nosos recursos para cubrir os custos que ten o ensino público, igual que cubrimos tamén os que ten a sanidade pública, os que tenen os seus servicios sociais, as infraestructuras das que todos nos disfrutamos. Pero neste caso, congratulámonos todos desa magnífica formación pública que temos e temos que seguir apostando por defendela e mellorala cada día. É tamén o momento de felicitar, como xa se ten feito, en primeiro lugar, lóxicamente, as protagonistas e os protagonistas deste recoñecemento, destes éxitos, por eses magníficos resultados acadados. En segundo lugar, pois, unha parte fundamental do sistema é todo o conxunto da comunidade educativa, do profesorado, de todo o persoal que conforma os centros de formación profesional de Galicia, porque todos son pezas fundamentais para que isto funcione. E, finalmente, pois tamén as familias que están sempre detrás dos estudantes en calquer nivel que sexa para
apoiar, axudar, animar, para formar, son parte fundamental, indudablemente, destes éxitos. Hoxe que están aí pola parte máis alta do escenario, con cara de satisfacción como corresponde, porque os éxitos dos seus fillas, dos seus fillos, dos seus familiares, pois son tamén unha parte importante de éxito deles. É para estar moi orgulloso, penso que é o mellor legado que lles poden deixar esa formación que lles abre as oportunidades de desenvolver na vida todo o que eles ou elas queiran facer. E para tratar de cumplir a regla e non ir alongándome en exceso, pois, como dicía ao comezo, estamos aquí, ou estades aquí, os que decidistes facer as probas para dar un paso máis na vosa formación e pensar na opción universitaria despois da formación profesional. Temos, ademais, unha serie de convenios asinados entre as universidades e a Administración Autonómica para favorecer ese tránsito e que boa parte dos estudos que xa tedes feitos na formación profesional poidan ser recoñecidos na vosa traxectoria universitaria. Lóxicamente, aí depende da titulación que vaiades a facer na universidade e da titulación que traiades acreditada da formación profesional. Da maior ou menor coincidencia dos títulos formativos dependerá pois esa maior ou menor recoñecemento dos estudos xa feitos para proseguir os vosos estudos universitarios. Ojalá que mañá que se fallan públicas as calificacións, pois se vos abran esas oportunidades e esas ilusións coas que todos concurristes a estas probas. Pero tamén dicíamos, e é verdade, que este é unha relación bilateral. Tamén hai un número moi importante de universitarios que cada ano, despois da súa formación universitaria, deciden facer un complemento formativo, optar pola formación profesional para mellorar, especializar o seu currículum. E me parece que esa conexión pois é moi importante e, ademais, demostra que hai, digamos, unha complementariedade que todos entendemos que é moi boa e moi positiva entre a formación profesional e a formación de grado superior e a formación universitaria. Unha formación universitaria que ata fai 34 anos en Galicia estaba protagonizada pola Universidade de Santiago de Compostela, que era a única que existía, pero que hoxe, como sabedes, está conformada por 3 universidades públicas, a Universidade de Santiago de Compostela e tamén as universidades de Coruña e Vigo, cunha oferta formativa de moito valor, moi interesante, e estamos todos pois moi desexosos de que os vosos éxitos vos permitan completar a vosa formación. Por suposto, se é na Universidade de Santiago, mellor que mellor. Se é encima no campus de Lugo, onde estamos, máis aínda. Pero tamén en calquera outra universidade do sistema universitario público pois vades a estar magníficamente atendidas e cunha formación que seguramente vai satisfacer as vosas expectativas. E decía, vamos a ir rematando. Decía Carolina que empezou pensando unha cousa, cambiou polo medio. Bueno, isto é moi habitual. Decía John Lennon que a vida son esas cousas que nos van pasando mentras nós estamos empeñados en facer planes para facer outras diferentes. E ás veces vai pasando así, pero non é nada malo. Tamén aí o azar ten unha parte importante e acaba pois diseñando o camiño que un ten que tomar. Estou seguro que se todos fixéramos un análise do que pensábamos no momento a mellor que accedemos á universidade, eu dende logo non tiña nin a máis remota idea, nin pensaba para nada ser profesor da universidade, pero, bueno, pois as cousas pasan e un está aquí e encantado e feliz en este sitio. E como eso e moitos máis. Non teñades ningún reparo en seguir, pensar, cambiar. A vida, os vosos anos é moi longa, os de outros vais nos esgotando un pouco máis, pero vos tedes un montón de anos por diante para formarvos, para traballar, e merece a pena tomar todas as decisións que faiga falta. E, finalmente, dicíase tamén, se dixo aquí, que o éxito é ir de fracaso en fracaso, non? Bueno, eu conto ás veces, sobre todo nos actos de graduación da universidade, unha historia que vai máis ou menos nesta mesma liña e que ten que ver pois coa falta de experiencia que, lóxicamente, é consustancial a persoas tan xoves como vós.
Contan que había un maestro oriental que tiña un discípulo e o discípulo preguntoulle: maestro, que teño que facer para ter éxito? E o maestro, que era un sabio, díxolle: para ter éxito hai que tomar decisións acertadas. A resposta é correctísima, pero tampouco é que nos engada demasiadas luces. E entón o discípulo, que era un discípulo aplicado e insistente, volveu a preguntar: e entón, que teño que facer para tomar decisións acertadas? E o maestro díxolle: para tomar decisións acertadas hai que ter experiencia. Claro, aí aparecía un problema, a falta de experiencia. Pero o discípulo seguiu preguntando, dixo: maestro, e que teño que facer para ter experiencia? E o maestro díxolle: para ter experiencia hai que tomar decisións erróneas. Polo tanto, volvemos á receta que aquí se vos daba para o éxito. Tomar decisións, se acertamos, vamos camiño do éxito e estamos máis cerca, e se fallamos, estamos gañando a experiencia que nos vai permitir acertar na seguinte que tomamos e chegaremos tamén ao éxito que buscamos. Así que, pois, se esta recomendación deste sabio é valiosa, eu penso que sí, pois o que hai que facer é tomar decisións, optar. Sempre as opcións nos costan un pouco porque é coller un camiño e deixar todos os demais, pero todos estamos acostumados a tomar decisións destas todos os días e hai que optar, e se nos equivocamos, pois a experiencia que gañamos e na seguinte imos acertar, en cando encadenemos varias decisións acertadas vades estar conseguindo o éxito que todos buscades. De momento, vamos a pensar que ojalá teñades mañá un día moi alegre, que demostre que tivestes o éxito nesas probas ás que fostes con tanta ilusión e que a partir de mañá pois podamos recibirvos cos brazos abertos na universidade. Estaremos encantados. Xa digo, se é de Santiago, que vos vou a decir, pero se é en calquera das públicas galegas ou fora de Galicia, pois tamén benvido sexa, pero que poidades conseguir eso que agora buscades. Parabéns e moita sorte. Ben, rematamos o acto aquí. Agora imos pedir a todas e todos os que fostes distinguidos con estes diplomas que saiamos xusto hacia a entrada do auditorio, por onde entramos, e imos tratar de facer ali unha foto todos xuntos no exterior xa deste... E estades todas e todos convidados. Creo que hai tamén os acompañantes. Hai un posto de xeados aí que me parece que nos van a invitar a tomar algo a todos.